Eu quero que vexades todos, de verdade, esta imaxen. Ides quedar coa boca aberta. Que están a recoller eses homes en Judea? O cesto máis antigo do mundo. Máis de 10.000 anos ten esa cesta. Para que vexan que a artesanía de madeira, de Bimbio, son unhas das tradicións máis antigas e tamén aquí en Galicia tradicionais. Bueno, pois das ferramentas de traballo e de todo o proceso de facer estas cestas que sempre forman parte da nosa terra, tanto para traballar no campo como para traballar na casa, pois temos connosco hoxe a dous persoas que se dedican en corpo, en alma, a este fantástico oficio que non debe de perderse. Por favor, verdade que non? Bueno, damos a benvida a Álvaro Leiro. Álvaro, moi boas tardes, benvidos á Tarde Piaches, a Luís do Río, tamén boa tarde. Hola, que tal? Un novo, un máis maior, Premio Nacional de Artesanía 2023, Álvaro. Noraboa, parabéns, de verdade, porque é o premio dos premios, hai que dicilo. Sí, evidentemente é un premio moi complicado de acadar. Hasta ahora solo dous persoeiros en Galicia o habían logrado. Elena Ferro e o Obradoiro de Gaitas e Iguana. Eu son o terceiro en acadar ese premio. Achegaste, ademais, ao mundo da moda. Sí. Que pasa con esa firma que din este home fai unhos cestos maravillosos e queremos metelo na moda? De quen estou a falar? Nun momento dado estaba nun evento de artesanía e unha persona, un responsable da marca Loewe, viu unha das miñas cestas e me propuxo si era capaz de trasladarla ao coiro. Entonces, aí empezou todo. Estamos a ver ese momento da túa fabricación. Cales son os materiais que ti empregas para facer todos estes cestos? Eu diversifico. Fago o máis primitivo, que é a artesanía tradicional con esas cestas que están aí, que en espiral, que son feitas con palla de centeo. Estas son as máis tradicionais, para que os meus cámaras, perdoádeme que me meto por diante, estas. Estas son as máis primitivas. As máis primitivas. As máis primitivas. Vale. Están vinculadas aos cereales, eran os recipientes... Estas son as que podemos atopar polo mundo, noutros países, verdade? É a técnica do cosido en espiral que está estendido por todo o mundo. Claro. Con outros materiales. Aquí estou utilizando aí nesa cesta palla de centeo e tira de silva. Palla de centeo. E tira de silva, son... E tira de silva. Sí. Fíxate aí nesa cesta hai 150 metros de tira de silva. 150 metros. E canto podes tardar en facer isto, esta cesta? Esa cesta pode tardar 40 horas. 40 horas do traballo de unha persoa. Solo preparar os 150 metros de tira de silva coa navalla é que é un... Claro, despois di a xente, é que están carísimas. É que son 40 horas, non? Hai que sumar esas horas, non? A facer esa obra de arte. E despois, cales son outros materiais que empregas, Álvaro? Moitos materiales. Emprego xuncos, emprego racia, tira de Bimbio, diversos materiales. E de onde xurde esta paixón? Moitos materiales. A min, por casualidade. Por casualidade? Sí, empecé fotografiando os artesáns e quixen rescatar os últimos redutos da agricultura tradicional en imaxes. E levei varios anos facendo ese traballo na miña comarca. Entonces, me acercaba tamén aos eventos de artesanía porque cando facían estes traballos era algo que me interesaba moito tamén, deixar plasmado. E aí un día probei e vin que se me daba. Claro, gustouche e para diante. Adiante, empecé especializándome na cestería en espiral, despois me fun a outros ámbitos, como as corozas, que estaban perdidas, que son os chubasqueiros ancestrales, que son moi primitivos, pero que cheganos a nos... Aí estamos a velos, non? Que son como se foran, non sei, a mí lémbrame os xaponeses, non? O último samurái. Sí, pero isto que vemos, que ao mellor hai moita xente que non coñece,
Neste momento hai dúcias de miles de galegos que o utilizan, que o vestino. Isto estaba extendido por toda Galicia. Claro. E fixo un traballo de documentación e teño documentadas 16 pezas diferentes. 16 pezas diferentes. Sí, outras xa se perderon porque xa non quedaba información, pero... É tremendo, é tremendo a historia do mundo da cesta, do traballo. Luís, ti és da nova xeración, non? Pode ser, sí. Non sei ata que punto, en que consideración, pero pode ser, sí. E seguramente que vendo todos estes aparellos e todo isto, estás con ganas como os toros, non? De sair ao rodo. Eu sempre, non porque este aquí hoxe, son moi inquieto, son moi curioso e sempre teño gana de traballar de tal, así que sí, plenamente. Veña, pois mentras eu falo contigo, queres poñerte maos á obra? Vale, pois sí. A ver, amósame como se fai unha cesta. Vale, hai moitas técnicas, como ben dixo Álvaro, con que estou moi contento por compartir este espazo hoxe. Eu traballo outras técnicas, en concreto hoxe traio outra, que é o que lle chamamos vergas, que son láminas. Estas láminas, como podemos ver, empréganse de moitos xeitos, pero hoxe traemos un concreto, que é o que emprega estas vergas para facer fondos. Isto está feito de madeira? Sí. De feito trouxen paus para que se vexa como é que se abren. A ver. A feitura, bueno, pois xa se ve que fun aprendendo, de hai moito tempo, tamén me levou moitas horas. Pero ti fas isto por hobby? Eu fago porque, dende que son neno, son moi curioso por ver as cousas e sempre tiven a curiosidade de ver como se xeraban cousas ben feitas e que fosen prácticas onde non había nada antes. Entón, que che dixan que un pau, como por exemplo que ti vas ao monte e vas vendo, sabes, que árbores hai, que pes valen as mouteiras que hai, e que vayas e que vexas e que controles e que saibas como é que medran e que labres e que fendas, sempre o tiven como moi curioso. Entón eu fago unha pequena parte disto, non tan ben como o meu compañeiro Álvaro aínda, pero quizás en tempo tamén és máis novo, non, Álvaro? Hai unha distancia... Quedan anos. Quedan anos, caramba. Non se pode comenzar sendo xeral. Non, un xeneral non. Vale, logo. Entón, ese pau cóllese e como se traballa? Córtase con eses aparellos que tes aí? Sí, hai esta arte, coa que traballo eu, está composta de moitas pequenas cousas, que son todas simples, pero cando se poñen unha atrás do que a outra son máis complicadas. Entón xa hai que saber que árbores valen, de que pes valen. Neste caso, a madeira que nos rende para traballar máis, que a que empreguei aquí e aquí unha pequena parte, a de castiñeiro. O do castiñeiro. Valen outras moitas, valen as exóticas, parte delas, como por exemplo é a acacia negra, que é esta, que non é boa, non é especialmente boa, pero é como unha peste, entón non che doe nada para determinadas cousas empregala. A acacia negra é a que teño. Tamén Entón, nada, pois cando se teñen estes paus, pois se queredes ver, digo como é que se abre. Veña, imagino que isto tamén será por tradición familiar, non? Porque teño entendido que o teu avó tamén lle gusta, non? O mundo da cestería. Sí, eu sei disto porque... Podes traballar, mentras... Pois cando era neno, o meu avó estivo moitos anos fora, pero cando el era neno, ao seu mesmo tempo, facía cestos por entretemento, por ver os outros. E entón, cando se xubilou, el estivo fora, emigrou, e cando se xubilou era neno. Entón, el facía as cousas de cando, eu era neno, e el facía as cousas de cando era neno, porque lle tiña chiste, non como o típico vello que estivo moitos anos, e que non tal. E eu quedeime con esta idea, e aprendí, non? E entón, vamos ver como que se abre. Ia dicir, cuidadiño, non te cortes. Xa me cortei tantas veces, pero... Pero isto xa é de formación profesional, Álvaro? Vámolo ver logo. Temos estes paus, que son paus que non teñan nós, que este ten algunha pequeniña cousa, e estes paus bátense. Entón, bátense medio e medio, ata que rache. Non hai que andar baténdolle como se fose estolo ata lá abaixo, só para que rache. Non. E despois... Vas controlando medio e medio para que abra. Boa técnica, Álvaro? Entón, vai quedar así, nun momento dado. Uf, que traballo ten isto, Álvaro? Pois esta é unha pequenísima parte. Álvaro, ti fas tamén isto ou ti xa o material... Eu toco un pouco as tres modalidades, que é bimbio, madeira en espiral, pero estou especializado naquela. Na espiral? Sí, nas corozas. Nas corozas tamén. Vamos a dar outra apertura máis. Isto, claro, é madeira, dalle outro pouco.
digamos que o que che comentaba, estes son pés, son árbores novas, e son pés. Polas, no, son pés. Entón, ti abres verjas, vas abrindo láminas e vas empregando unha para cada parte. Explícome. Canto máis exterior sexa, máis elástica é. Claro, e mellor podes traballala despois. Ten máis facilidade, sí, entón, bueno, digamos que habería que explicar un pouquiño máis, pero esencialmente ábrense láminas, esta ábrese medio e medio, ábrese un pouquiño máis, se a madeira se a árbore dá unha madeira boa, ábrese moito, senón xa se labra logo e tal. E entón vamos a abrir este pau, vamos a abrir medio e medio outro, e se vos parece ben, explico-vos como se fai isto, vale? Veña, ti estás moito nas redes sociais, estás achegando moito á xente este oficio. Ti pensas que estas aplicacións e as redes están a recuperar, esta pregunta é para os dous, a recuperar estes oficios e que a xente acheguese máis ao tradicional? Tanto como oficio, non, pero que colaboran para que a xente se achega isto, sepa de que vai, que en un momento poda probar. E que valore este traballo e que non se perda. Ti pensas iso, Luís? Eu penso que sí, coido que hai dous perfis cos que eu cadro moito, non é que non haxa máis, porque eu non é que eu estudase moito, pero hai xente que ten idea de que isto, porque cando era neno, pois cando era novo, o seu tío, o seu avó, ou eles mesmos tiñan feito estas e outras tantas cousas, e hai outra xente nova a que lle xera moita curiosidade. Que maravilla, que técnica. Iso non é moi complicado, pero sí que é certo que hai que ter máis ou menos práctica. O que comentaba antes, son moitas pequenas cousas. Non vai medio e medio só. Bascúlase un movimento que faz con esta man. E a madeira ten que estar fresca, polo que vexo, non pode ser seca, non? Porque partiría. Valería seca si se molla por 4, 5 días, 6, 7, o que faja falta. Entón, nun momento dado... Vas facendo a tiriña. E aquí, polo que vos comentaba antes, a madeira que é da parte máis externa, se abres verjas, se abres láminas, hai unhas láminas que van ter moita madeira nova, moito tubo novo, o sea, se un árbore medra botando tubos, se esta lámina non ten cerna e ten moita máis madeira nova, pois dobla moitísimo máis, vale? Ten algún repelo e algunha cousiña, pero nun momento dado vale. Entón, isto é bruto. Vamos a abrir unha última vez. Isto traballaríase con ese aparello o que tes aí para ir xa rematando a explicación, Luís? Se nun momento dado tivésemos estas láminas listas, que neste caso non, porque ainda se abrirían outras máis. Que serían estas, non, Luís? Sí. Nos teríamos láminas como, por exemplo, esta, ou que vos comento. Aquí ainda se quitan dúas, pero vamos supoñer que fose esta. Isto está bruto e está grosso e hai zonas que son máis delgadas do que outra. Se observamos estas, son moito máis curiosiñas. Imos facendo un zigzag, non? Imos facendo o zigzag, Canto tempo para facer unha cesta como esta, Luís? Depende. Esa a min non yo calculei porque non o fixen nun único día, son das primeiras que eu fixen con esta técnica e ora non lle vexo máis que erros, ainda que quedou máis ou menos ben. Que non! A min eu creo que sobre 20 horas, que non sei canto me levaría agora mesmo. Pois mira, 20 horas de madeira, feita por Luís do Río. Álvaro, 40 horas no tradicional. E non sei o que fixo o meu avó con estas cestiñas, pero teñen máis de 50 anos, 60, e as pintaba precisamente para que non pudriran, non? Pero esta é de Vimio. Así que é, dende logo, unha tradición que non ten que perderse na nosa terra. Luís, fantástico escoitarte, de verdade. Sei que estás a facer isto por puro hobby, pero non perdas a paixón que estás aquí a demostrar. Encantaría meter moitísimo máis tempo para que fixeras unha cesta aquí en directo. Álvaro, graciñas. Enhoraboa. Trato de diversificar, manter o tradicional e ao mesmo tempo traballo no contemporáneo, facendo cousas... Pois todos aportades a ter unha tradición cesteira en Galicia importante. De verdade, graciñas por estar en Tarde Piaches e amosar aos nosos galegos o voso traballo. Sodes un auténtico exemplo. Graciñas, de corazón. Grazas.